concepto de tempo, onde Xesús Vázquez Méndez pois, nos respostará ás cuestións que vos consideredes pertinentes plantexarlle. Alguén ten algunha pregunta ou quere abrir algunha fío de diálogo co profesor? Hola, Suso. Hola. Fixestes unha extensa historia do tempo, como nos conocemos desde hai moitos anos. Isto era para ti seguramente unha introdución ou un estudio para Heidegger. O sea, parece casi obrigada a pregunta, entonces que non se quedou tempo para encadrar o ser e tempo ou, bueno, a concepción do tempo, segundo ti a interpretas, en Heidegger. Entonces, se queres facer un pequeno contextualizar un pouco a obra, agradezo. Gracias, Isidor. Sí, eu tiña pensado decir algo sobre Heidegger, pero bueno, o tempo xa se botaba encima, tampouco non moito, porque falar sobre un tema bastante trincado, pa min complexo, non? A idea era rematar con Bergson e tamén con Heidegger, non? Sobre Heidegger, efectivamente, non? Ser e tempo, título, non? Principal da obra, xa o dice o tempo, concepto de tempo equipárase co de ter, o de ser, perdón, e incluso podíamos decir que se identifica. Itinerario de Heidegger, simplificando tamén moito, aí lo que lle interesa é, dice, a cuestión do ser, ¿no? E hai que planteala o hilo conductor a través da análise do ser humano, Dasein, ¿no? Que dice él, porque é o único que pregunta polo ser. Hai analítica existencial e como resultado desta analítica descubre que a temporalidade constitúa a estrutura ontolóxica fundamental do Dasein, non como algo psicolóxico e subjetivo, sino que algo que afecta a súa estrutura como un ente que interactúa constantemente, ineludiblemente, non con outros, consigo mesmo e con outros entes, non? E o que permite comprender ese fondo dese ente, non? O ser dese ente, precisamente a temporalidade, o que aglutina, non? De alguna maneira, todos os eventos que acontecen, non? Nese ente. Eso quere dicir que se o ser do, vou dicir ente humano, non? Radica na temporalidade e é lo que lle interesa a cuestión do ser, quere dicir que a comprensión do ser en xeral ten que facerse desde o fondo ou desde o marco da temporalidade. E aquí hai dúas cuestións, non? No fondo involucradas. Por un lado está a temporalidade como constitutivo ontolóxico, non? Do ente humano e o ser do ente humano. E por outro lado está a temporalidade como fondo ontolóxico desde que hai que extraer a comprensión de todo ser, non só do ente humano. Esta segunda cuestión, chamallela a cuestión da temporalidade. Bueno, ele emprega dúas palabras, non? Alemanas. Unha para a temporalidade Dasein e outra para a temporalidade, non? Do ser de todo ente en xeral. Evidentemente, esta última parte non a fixo, só fixo a primeira parte, a analítica en ser e tempo, non? A analítica do Dasein. E cando fala aquí da estrutura ontolóxica do ser do Dasein, temos que ontolóxicamente como dúas dimensións do tempo, a temporalidade do Dasein e a temporalidade do ser de todo ente en xeral, non como dúas cousas distintas, sino que un se desprega, non? Ten que despregarse de maneira que permita comprender, non? Ontolóxicamente a estrutura de todo ente. Cando el trata a temporalidade do ser do ente humano, faino tomando como referencia, como punto de partido, que chamo tempo público, o tempo vulgar, que é o tempo que miden os reloxos, non?
que non di que non sexa correcta a representación do tempo dos reloxes, pero dice que non é suficientemente, non vai ao fondo da cuestión, non? Que hai todavía un tempo previo. Ele dice, si a tradición distingue entre o temporal o atemporal, que sería como o motor inmóvil de Aristóteles, as ideas de Platón, e o atemporal, que serían as matemáticas, todo o criterio para discriminar entre tres tipos de entes, temporal, atemporal, extratemporal, é o tempo. Eso quere dicir que ten que haber un tempo previo a todos eles que permite facer esa a discriminación en diferentes tipos de entes. Entón, este tempo previo ten que ser o máis originario de todos, que o que él, posto que é previo, e nosotros, sempre que funcionamos co coñecemento conceptual clásico, xa estamos facendo desde, como que sería o tempo vulgar, o tempo dos reloxos, esta maneira de razoar non nos sirve, non? Habría que buscar, igual que Bresson, que fala da intuición, habría que buscar outra maneira diferente, non, de acceder a ese tempo originario, algo que nunca remata ou non, algo que nunca completa, pero temos involucradas a cuestión de ser e tempo. Heidegger fai referencias en ser e tempo, xa, alguna de pasada, a Bresson, non? E tamén nun curso que deu en 1927, que se publicou como Os problemas fundamentais da fenomenoloxía, tamén a Bresson, para dicir que, bueno, Bresson significa un avance, pero que todavía está na tradición, que todavía non, a súa distinción, non, entre tempo e duración, non afecta a estar no tempo psicolóxico e no tempo objetivo, non? Pero todavía non no tempo originario, que permitiría porque un é dunha maneira, en un tempo de un tipo e un tempo do outro, non? Eu non vou entrar aquí, tamén sería moi complicado, non? En moitos máis detalles. Poderíamos retrotraernos un pouco máis os primeiros cursos de os primeiros traballos de Heidegger, non? Ele habilitouse con un traballo que se titulaba Teoría das categorías e da significación dun sescoto, donde trata un concepto básico dun sescoto que é a eceitas, ou aquí e agora, a última formalidade que individualiza, non? Este ser aquí e agora, que poderíamos identificar co instante, non? Co momento preciso, non? Entón, este traballo sobre as categorías de sescoto completou, non, coa súa habilitación cunha lección sobre o concepto de ciencia, o concepto de tempo na ciencia histórica. E ele relaciona estas cousas. A ciencia histórica, os tempos que está estudiando, busca, por así dicilo, o tempo circunscribir o aceitas de cada momento da historia. Non todos os tempos da historia son iguales como nos tempos da física. Hai tempos singulares, non? Que teñen unha especial relevancia e un especial significado, e esos son os que pasan a historia, non? Esos momentos relevantes. Non todos os tempos da historia son estudiados, polo tanto, non? Entón, temos un tempo que ten cualitativamente, o que estudia a historia, está dividido cualitativamente en momentos significativos moi diferentes, se seleccionas uns, outros prescindese deles, e o tempo da física, non, que uniformiza todo. Entón, o tempo da física, que está asociado ao tempo dos reloxos, non, e o arrazoamento en base a ese tempo non nos sirve, por exemplo, non sirve na ciencia histórica. Ten que ter outra noción de tempo. Podríamos preguntarnos se no fondo está facendo Heidegger a mesma distinción que fixera Bresson entre duración e tempo. Un tempo cuantitativamente igual e un tempo cualitativamente de momentos diversos. Heidegger dirá que non, claro. Pero, bueno, eu non vou a seguir por aquí. Non sei se con isto máis ou menos contestei algo que me preguntabas. Gracias, de toda maneira. Vamos a ver, onte tuvemos unha conferencia sobre Hannah Arendt.
curiosamente estás facendo referencia a unha serie de personaxes que ela leva no seu discurso. Estás falando de dun escoto agora, estabas falando de Agostinho antes, sobre o cual fixo a súa tesis doctoral. Despois ven Yecán, que para ela é fundamental, porque naceu no mismo povo donde naceu Kant, como todo mundo sabe, e despois Heidegger, claro. Quería preguntar simplemente si hai no pensamento de Heidegger sobre o tempo, o espacio, etc., alguna referencia a que na creación desa nova filosofía que quería eliminar toda a cuestión de metafísica, a influencia de Hannah Arendt sobre o pensamento de Heidegger, si se pode decir algo así. Sí. Si hai, eu non a coñezo, coñezo a inversa, a influencia de Heidegger sobre Hannah Arendt, ¿no? Que é moita. Eu ontem, cando estuve aquí, cando escoitaba pola mañá a conferencia, ¿no?, sobre Hannah Arendt, viñase unha idea constantemente, ideas que posiblemente, de alguna maneira, podría decirse que están en Heidegger, que a mellor Hannah Arendt apropiouse delas, home, deulles un novo significado, unha nova volta, etc., pero a raíz, o orixen das mismas, é probable que estén en Heidegger, polo menos non son incompatibles, ¿no?, con ideas que tamén aparecen en Heidegger. Entón, a relación que me suscitas ti, se hai, descoñezo. A inversa, presumo que aí sí que se te dicirás coincidencias, son porque, en todo caso, pode que me equivoque, pero en todo caso, porque Heidegger influye en Arendt, non ao revés, porque Arendt influye en Heidegger. De todas maneras, hai diferencias despois, hasta onde eu sei, significativas e importantes, non? Entre Hannah Arendt e Heidegger. Non? Pouco máis te podo dicir ao respecto sobre isto. Hola, gracias por la conferencia. Gracias a ti. Vamos a mí, sigo entendido yo, ¿no?, en la conferencia, el tiempo, ¿no?, es un concepto que ha creado el hombre para regular un poco su vida, a través del cual regular su vida, ¿no? Y entonces a mí me gustaría saber, bajando un poco más a lo terrenal, ¿no?, ¿cómo influye esto en la vida de los hombres? ¿Cómo esto ha influido en la vida de los hombres en concreto, ¿no? O sea, para que yo entiendo que el tiempo, hay personas que aprovechan el tiempo muchísimo más que otras, ¿no? Incluso diría que hay sistemas que se apropian del tiempo, ¿no?, de los demás para hacer cosas, ¿no? Uh-huh. Y yo creo que esto, no sé, ¿qué piensas tú de esto? Gracias. Como influye o tempo na vida dos seres humanos, hai tamén outra cuestión que son incapaz de respostar, ¿no? O mellor un biólogo, en este sentido, antes estuvo aquí Xurxo Mariño, ¿no?, ten máis datos, máis información para saber iso. Ora, como influyen as concepcións filosóficas do tempo na existencia humana? Podría ser outra cuestión. Empezaste dicindo que é unha construcción humana o tempo. Bueno, é unha posible explicación. Para un filósofo grego como Platón, como Platón, por exemplo, non sería unha construcción humana, sería algo propio do cosmos, ¿no? Non hai unha antropoloxización do tempo, en da que hai outras teorías, ¿no?, que si consideran que, ¿no?, é unha convención humana. De feito, eu polo que entendo o
Os físicos, en xeral, tenden a creer que é unha convención humana, non? O tempo, as horas, non? Os reloxos, a sincronización, todo é un acordo entre os humanos. Incluso que un minuto ten 60 segundos, é unha convención humana que nin se cumple, porque eso faise pola rotación do sol, os días e as noites, como se establecen 24 horas, non? Divídese pois, cada hora nos minutos e despois cada minuto nos segundos, pero non todos os días do ano duran igual, hai que facer sempre axustes, non? Porque o movimento do sol, o movimento da terra sobre si mesma, sobre o seu eixe, non é uniforme. Entón, sábese máis ou menos que tipo de correcciones hai que facer, non? Para, a que vou con isto? Que se non todos os días, un día se mide pola posición Greenwich, non? Que é o meridiano que marca a hora coa que nos guiamos a maioría dos países, non? A posición que marca o sol hoxe con respecto a un punto do ceo e vese canto tarda a chegar á mesma posición, pero non sempre tarda o mesmo en todos os días do ano, hai pequenas e relevantes variacións, pero hai que facer correccións, sempre ten que ser 24 horas, de maneira que todos os segundos, do punto de vista do reloxo, son os mesmos, pero do punto de vista físico, o segundo non dura o mesmo ao longo de todos os días do ano, igual cos minutos, hai variacións, non? As correccións fanse en bruto todas, xuntas, non? Pero no micro, falaban onte, non? Entón, en ese sentido, o tempo é unha convención humana, non? Decidimos nosotros que mide un minuto, cantos segundos ten un minuto, inda que en realidad non sexa así, nin tampouco matemáticamente, se fósemos en sentido estricto, inda que tamén sería preciso decidir que é exactamente un segundo, porque para iso se necesita os reloxos, non? Incluso co de máis precisión, o atómico, creo, non se podría precisar absolutamente nunca, non? Hai que tomar unha decisión en ese sentido. As teorías tradicionais sobre o tempo, evidentemente, eu creo que non é tanto, ou polo menos non inicialmente, por exemplo, que Platón influya, non, na concepción que teñen as persoas do tempo, como que Platón, de alguma maneira, sírvese das concepcións que xa tiña os gregos do seu tempo, da súa época, sobre o tempo, e as plasma nun pensamento. Despois, co transcorrer da historia, estas teorías filosóficas sí que acaban tamén repercutindo, non? Con ida e volta. Da maneira que a vida dos medievales, a concepción cristiá do mundo, non, que fala dunha eternidade, eso está, e a partir desas crenzas, non, un ser divino, eterno, que nin ten principio nin fin, non si, etc., de alguna maneira eso, cada un na súa vida particular poderá influir, non? Se eres crente, se non eres crente, como cada individuo vaya aproveitando a súa vida, pero eu non sabría dicir moito máis ao respecto. Non hai máis preguntas, non vos animades a seguir tirando do fío do tempo. Pois sí. Mira, eu lin fai tempo, pero non sei nada diso, e por eso pensaba que igual era interesante, non? Falar das causalidades aristotélicas que algunhas estaban no pasado e outras no futuro, non? Entón, como relación co tempo e esta maneira de pensar, penso que podería ser interesante preguntar a opinión, bueno. Eu, a mí non me equivoca, non o sei, estás te referindo ao que se chamou os futuros contingentes en Aristóteles, e mañá haberá, ou sempre Aristóteles, non? Haberá unha guerra, non? Por exemplo, entre nós os atenienses, non sei que, haberá ou non haberá, pero ou hai ou non hai, pero entón o que individuo que dice que non hai e acerta xa estaba determinando, si, xa está determinado antes de existir todo o pensamento na lógica aristotélica, é verdadeiro ou é falso, non? Mañá haberá unha batalla, ou é anunciado, ou é verdadeiro ou é
falso, non? En todo caso, xa está decidida a súa verdade de antemán, non? Se mañá hai batalla, o enunciado que se dixo ontem, mañá era unha batalla, era verdadeiro. Por lo tanto, ese individuo xa sabía, coñecía o futuro. Quere iso dicir que se a verdade dese enunciado estaba establecida previamente os acontecementos, entón o futuro está determinado. Non sei se é iso que te refires, non? Bueno, que lín eu era como había diferentes tipos de causas, causas finales, todo eso, non? É que, pois, por exemplo, a causa de, non recordo ben, non, pero facer os planos dunha casa viña determinada polo futuro da casa, ou é que non sei ben, por eso te pregunto. A teoría das catro causas. A teoría das catro causas. Sí. Sí, sí, pero en ese caso... Que a causa veña do futuro é como unha idea un pouco, para nós un pouco, que non estamos moi habituados, non? Bueno, non estamos moi habituados, pero a idea de futuro e tempo, por exemplo, en Heidegger sí está, non? Como algo que está xa no actuando no presente, non? O proxecto. Pero, bueno, Aristóteles, tú me falas da teoría das catro causas, ¿no? Clásica, que hai unha causa final. O arquitecto que construí a casa xa o fai con objetivo. Pero esa causa final, ese propósito, esa meta, xa está na mente do arquitecto, ¿no? E iso tamén a causa formal, o que é unha casa, ¿no? E para que se sirve. Pero esa causa final xa está incluída na causa formal, propiamente dicindo, non? O sea, o que é unha casa, que é o que a estrutura ser casa, que é a forma casa, non? Incluye o propósito e o objetivo hacia o que se encamiña. Entón, na esencia das cousas, na natureza das cousas, está o seu telos, o seu fin. Entón, que é o determinante aquí? O fin ou a forma, non? En todo isto. Bueno, depende, haberá casos no que a causa final, non se pode separar a causa final do fin, porque entón estaría escindindo algo que non se pode separar, non? É dicir, a finalidade, esa concepción teleolóxica do universo, non? Se como no mundo se houvese un objetivo, propósitos, non só nos actos humanos, non? Que propoñemos metas e objetivos, e iso nos move a actuar e está determinando, non, os nosos actos, sino na natureza física, tanto orgánica como inorgánica, non? Hai un propósito, unha meta. As pedras que están fora do lugar da Terra, que é o centro do cosmos, non, tenden por natureza a ocupar ese lugar, ese obxectivo, fin, etc. É dicir, a causa final explica os movimentos. Iso é unha novedade con respecto á física, que non as causas modernas, que as causas finais nunca interveñen na explicación dos acontecementos, e a relación causal, en Galileo e en Newton, reduces en todo caso unha causa eficiente, non? Non está nin a formal, nin a final, nin siquiera a material. Está a causa, a que inicia o cambio, non? E esa concepción determinista da natureza. Unha vez que o inicia, non? Nunha dirección determinada, e o efecto que lle corresponde a esa causa, non pode haber máis, por moi complexo que sexa, non? Más efecto que se planteaba Aristóteles, precisamente, que sempre quixía dos futuros contingentes, é que o futuro non está determinado na causa eficiente. A causa final non está determinada na causa eficiente. Entón, agora que mañá haberá batalla ou non haberá batalla, non, neste momento non podemos dicir que o enunciado nin é verdadeiro nin é falso, porque non hai a causa co que cotexalo, esa verdade como correspondencia, non? Entón, o futuro é libre. Non está marcado, sen ese sentido, a concepción teleolóxica de Aristóteles é indeterminista, tamén para a natureza, non só para os propósitos humanos, mentre que a concepción mecanicista da física moderna sería determinista, non? Porque só fai uso da causa eficiente. Eu non sei se isto é o que me estabas preguntando. A min gustaríame, xa que estou aquí, vou aproveitar tamén para facer unha cuestión. A min o concepto de tempo me parece, bueno, un tema perenne, quizáis irresoluble, non sei, a distinción entre o tempo como concepto ou como intuición, dame a sensación de que non sei se estamos todavía preparados, como diría Kant, para resolverla.
pero sí que me interesa moito a súa vertente ou proxección a nivel práctico. Entón, como falaba o señor antes, entre a diferencia entre Heidegger e Hannah Arendt, creo que a súa concepción do tempo, corríxeme se me equivoco, é completamente inversa. Heidegger fala do tempo marcado pola morte, non? Como un fin, non? Que está presente dentro da nosa existencia, determinando todos os nosos actos, si son auténticos ou non, etc. etc. Entón, desde o punto de vista da práctica, bueno, pues podemos ter un tipo de vida ou outro. Pola contra, Hannah Arendt me parece... que dende o optimismo, non, presenta o tempo como a natalidade, como a esperanza, non, como a oportunidade de. Entonces, son visións, me dá a sensación de que completamente distintas. Entonces, como poderíamos entender o tempo en Heidegger e que consecuencias prácticas, éticas, morais, políticas se derivarían de iso? Non sei se é mellor a pregunta é un pouco, non sei. Lonxano que no, está perfecto. O que pasa é que eu ao mellor equivoco, me provo a responder contrariamente, creo que tú pensas, ¿no? Estupendísimo. Eu creo que non hai ninguna diferencia en ese sentido entre... É máis, Heidegger está presente na concepción de Hannah Arendt. Sí. Heidegger, en Ser e Tempo, é certo que... bueno, non quero entrar en matices tampouco, pero... Sí. Hasta o capítulo quinto da segunda sección de Ser e Tempo está utilizando o tempo sempre no sentido de futuridade. De futuro. Pero ese momento dase conta de que o Dasein non só existe cara ao futuro, sino que tamén ten un pasado, un nacemento, un orixe. E tamén fala. Entón, dice que pasa dicir que o tempo é o acontecer. Okay. O acontecer, unha palabra que despois non é exactamente o término alemán, pero que despois vai ter moito significado, non? O segundo Heidegger, o evento, o acontecemento, etc. É o acontecer que se dá entre o nacemento e a morte. Non? E... ten en conta a interpretación de Sartre, non, de Heidegger, que somos seres abertos, non estamos determinados. Eso está realmente en Heidegger. É dicir, cando nacemos, nacemos aperturidade, o sea, entrando neses términos heideggerianes, o estar aberto a múltiples posibilidades, eso é o ser do ser humano. A pedra é pedra e non ten outra opción máis que ser pedra. Nos podemos ser moitas cousas. Non? E, claro, cando nacemos, ele incluso dice que somos proyecto, non? Proyecto e yecto. Temos unhos condicionantes, un contexto histórico, no que somos votados, etc., que nós non o decidimos, ben decidido, aí non somos realmente libres en eso. Pero a partir de que somos votados en contexto, si somos libres para decidir por que opción soltamos ou non. Somos nós responsables, en ese sentido. Quero dicir que Hannah Arendt o que fai é fixarse precisamente no nacemento e no carácter aberto do ser humano e non, digamos, na finalidade, no carácter de futuridade, que tamén estaría presente, non? Pero se tú pensas que en Heidegger o concepto de futuro está pechado, bueno, habría que discutir aí, eso non é a súa idea. No fondo, cando Hannah Arendt, eu de Hannah Arendt tampouco te podo dicir moito, non? Pero entendo que cando ela fala, no sentido que me dices ti, do nacemento, non? Aí está incluído, a múltiples posibilidades optimistas, algo optimista, está incluído ese ser aberto, non? Que propio Dasein, non só cando nace, todo o tempo. E Heidegger aí fai uso tamén dunha expresión de Agostinho de Hipona, que di algo así como... desde o momento en que nacemos, xa somos suficientemente bellos como para poder morrer. É dicir, a morte está sempre aí. Non como de facto, pero como posibilidade última. Non, non a podemos obviar. Ele critica que provoca unha angustia, unha desazón, entón quitámola de en medio. A mellor, Hannah Arendt quiso quitarla de en medio porque tiña presente un horror, non? Pero a idea ontolóxica de tempo, non, e de aperturidade, da praxis da acción, eu creo que está en Heidegger, que toda obra de Ser e Tempo é unha obra sobre praxis, sobre actuar. O Dasein non é unha cousa pechada, senón facerse, non diría un que facer, non, a Ortega. Non sei se contesto, pero bueno, eu iría por aí, ao mellor, se tú crees que é distinto. Non. Bueno,
eu pido sempre disculpas, gracias pola conferencia. Gracias, pido disculpas porque eu non son nin filósofa, e son unha velliña de 90 anos. Entón, claro, pois ao mellor as cousas que eu pregunto teñen pouco que ver coa túa cantidade de saber. Pero xa que falas así tanto e tamén do que lle pasou a Sócrates ou outro, aqueles tempos, tal, a min encantaríame que foras capaz de decirnos algo do tempo presente. Pode ser? Gracias. Primeiro, ti non eres filósofo, nin eu son filósofo. Permíteme que che tutee, non? Que eu non son filósofo, ti non eres filósofo, nin eu son filósofo. Non me considero tal. Estamos nun plano de igualdade. Temos a mesma legitimidade para falar, ti e mas eu, non hai, non? Unha diferencia. Eu tamén teño os meus anos, non tantos, pero teño os anos, e teño familiares, o meu pai, por sorte, David, que teño máis de 90 anos, e respeto moito as persoas, non? Que maiores, para mí unha referencia, non? Importantísima, moralmente, vitalmente, un referente, non? Entón, sempre me ofrece un gran respeto. Moitas cousas sobre o tempo, non sei moitas, son algunhas que leín, non? Tampouco é que todo tampouco son tan sorprendentes. Sobre o tempo presente. Supoño que queres falar non en términos metafísicos, senón do mundo en que vivimos, que concepción teño do mundo, non? Da situación vital na que nos atopamos os seres humanos, o sentido da existencia, non sei, as guerras, a onde conduce, non? Este mundo, bueno, eu non son profeta, nin pretendo selo, de iso, non que se xan os outros os que digan, non con máis sabiduría que a miña, porque eu aí non teño máis sabiduría que a ti, non? Pero hai xente que é máis sabia, que podan decidir, non? Hacia onde nos conducimos, non? O sentido, se é do que me estás falando, o sentido, non? Do presente, non sabría. Podría falarche, pero non o vou facer, do meu sentido, non? Que teño eu como individuo, non? Do mundo presente, pero algo moi particular, subjetivo, etc., non teño ninguna autoridade para falar, non? En xeral, da situación, non? Do mundo agora, da existencia humana ou algo así, que va. Aí sí que están os filósofos, donde eu non estou. Non sei se che, perdón, non se podo decir nada máis. Bueno, pois, se non temos ninguna pregunta máis, xa en a unha, pois nada, imos a facer un pequeno descanso para alimentarnos e recobrar forzas para volver a traballar o concepto de tempo pola tarde. Vémonos ás 5.